A exposición A ciencia e a tecnoloxía da luz fainos doado fenómenos como o da polarización. A luz é unha onda transversal, é dicir, que fai un movimento deste tipo avanzando. Entonces, unha cousa que se pode facer é que se convirta nunha onda plana e se di que está polarizada. Pero resulta que estes aparatos polarizan nunha dirección e se polarizan ao mesmo tempo na dirección perpendicular non pasa nada. É dicir, pasa unha onda nesta dirección pero non pasa na outra dirección. E isto o que demostra. Tuveron que incluso cambiar as teorías sobre a luz para poder explicar este tipo de fenómeno que se chama polarización. O Museo Provincial acolle a mostra lúdica e interactiva da Institución Galega da Ciencia, IGACiencia. A exposición é, en realidade, unha celebración do Día da Ciencia en Galego e do Ano Internacional da Luz e das Tecnoloxías Derivadas da Luz, tal como foi nomeado pola Asamblea Xeral de Nacións Unidas. No refectorio, 3 liñas de cartéis para facilitar o coñecemento científico dende distintos ámbitos. E logo temos unha parte importante de cartéis do Centro Nacional de Estudios Espaciais de Toulouse que se dedican a mostrar como se utilizan as distintas radiacións para investigar e coñecer o universo. Nesta sala, dividida en varios módulos, é posible explorar a ciencia e a tecnoloxía que xira ao redor da luz con varios experimentos. Este tipo de iniciativas teñen un alto valor didáctico, dado que é unha forma de achegar o que é a ciencia ao mundo das nenas e dos nenos. É unha ferramenta imprescindible e de vital importancia para esa función divulgativa que ten que ter a ciencia e para que os rapaces non a vexan como algo aburrido ou algo que é simplemente de chapar e o vexan como algo entretido, casi como un xogo moitas veces. O construíu un físico, John París, que para mostrar a persistencia retiniana. Hai toda unha serie de artilugios que nos axudan a entender como foi a experimentación e a investigación hasta desembocar nas gafas de realidade virtual. Logo temos outra parte destinada aos espellos parabólicos en que vemos pois os mirascope, verdadeiras holografías. A exposición permanecerá aberta ata o 29 de novembro.